Xa o saben, ata este venres, día 9 de marzo, poderán desfrutar desta sétima edición de Edugal, un salón de educación polo que pasarán milleiros de estudantes de toda a provincia e tamén de toda Galicia. Concretamente, dende a organización deste Salón de Educación, dende a EMPE, contan con que máis de 5.000 estudantes pasen por este espazo co fin de coñecer, descubrir ou resolver algunha dúbida sobre o seu futuro profesional. Hoxe quixemos falar con eles para preguntarlles que é exactamente o que veñen buscando nesta sétima edición de Edugal. Pois saber se podemos decidirnos por fin a ver que facemos despois do instituto, porque estamos algo perdidas. Se estamos buscando un pouco que elexir entre as carreiras, porque non estou, ela sí, pero non estou moi decidida por unha. A guiarnos un pouco polas carreiras e formacións e ciclos que hai. Pois aclararme as ideas. Porque, non sei, interésame moito estas cousas para saber que teño que facer FP ou bachillerato. Un salón que conta con numerosos puntos de información, algo moi ben valorado polos estudantes que ao longo destes días percorren o recinto feiral. Pois a min bastante ben, porque de ciencias a verdade é que teñen bastantes cousiñas. Moi ben, moi divertido, ademais teñen moita información e sirve moito de axuda, a verdade, a min están guiando moito. Aínda que entre tantos eloxios tamén nos atopamos con algunha que outra crítica, xa que os alumnos interesados en carreiras de letras consideran que estas formacións teñen pouca representación nesta cita. Non hai moito donde preguntar porque a maioría son de ciencias e as de letras pois non hai moito, entonces calquera posto que haya, pois eu vou a ver que tal. Aparte que están un pouco infravaloradas, entonces pois non habería que infravalorarlas tanto. Un evento onde nos podemos atopar de todo un pouco. Isto é moi importante para dar a coñecer o oficio de cantería, a escultura, todo o tema relacionado, para os rapaces que a mellor de outra maneira non tiñan a mellor o interés ou non coñecían, e así desta maneira, pois, poden, como lle pasou a el e a min, picarlle o gusanillo. Eu creo que temos que dar a coñecer toda a oferta formativa que temos, porque moita xente descoñece realmente o que as universidades galegas digamos ofrecen, en concreto no noso caso a Universidade de Vigo. Eu creo que é unha boa forma de que os rapaces pois bueno, sepan todo o que poden estudiar, toda a oferta formativa que temos, explicarlle un poquinho máis en detalle pois os perfiles e aquelas cuestións que podan ser de interés para que tomen unha decisión o máis acertada posible, non? Porque vendemos productos educativos y estamos promocionando nuestros programas no extranjero aquí en Pontevedra. En este momento lo que estamos ofreciendo son ciclos formativos. Nosotros tenemos de la rama sanitaria, tenemos audiología protésica, prótesis dental, tenemos ortoprótesis, higiene bucodental, laboratorio, diagnóstico clínico y anatomía patológica, además de auxiliar de enfermería, que es de grado medio. Sí, es muy importante divulgar la oferta formativa que hacen las Fuerzas Armadas, ¿no? Las Fuerzas Armadas, en tanto tierra, mar y aire, tienen enseñanza reglada en sus centros de formación. Entonces se imparten títulos del sistema educativo general. Entonces nos gusta informar a los jóvenes que si quieren acceder a las diferentes escalas de oficiales o suboficiales, pues que ahí se van a formar en títulos de grado de ingenierías o en títulos de formación profesional si son suboficiales. Xa o saben, ata este venres 9 de abril no recinto feiral de Pontevedra poderán desfrutar de toda a oferta e a programación desta sétima edición de Edugal.